Bueno, boas tardes a todas e a todos. Vamos dar inicio ao pleno sesión extraordinaria. O motivo prazo de presentación da documentación que remata o 9 de febreiro de 2024 para o tema da aprobación do POS. O primer punto de orden do día é o expediente 6105/2023, aprobación se procede do ditame para participar no POS 2024 e aprobación de proxectos. Primer turno de intervención. Señor Ruiz, primer turno. Gracias, boas tardes a todas e a todos. Bueno, pois en este primeiro punto, un ano máis, a Deputación da Coruña nos invita a participar neste plan de obras e servicios que, como xa sabemos, é o plan anual que a Deputación lle traslada un importe a cada concello en función de criterios obxectivos e de coñecidos por todos os concellos. En esta anualidade de 2024, a Deputación vai dedicar a este plan de obras e servicios máis de 50 millóns de euros, que vai repartir entre todos os concellos para que cada un de nós propoña aquelas obras ou aqueles servicios que quer financiar con estos cartos. Para este ano 24, a este concello, o Concello de Boiro, nos toca unha cantidade de 691.533,99 para o plan de obras e servicios, e tamén hai un POS adicional dedicado exclusivamente a servicios sociales por un importe de 111.281,83 euros, o que fai un total de máis de 800.000 euros en esta primeira convocatoria, ainda que a Deputación ao longo do ano normalmente suele incrementar estas cantidades, e nos últimos anos estamos sobrepasando incluso 1 millón de euros de achega da Deputación da Coruña a este concello para este plan. A proposta que se fai dende o Goberno, este plan de obras e servicios ten dous bloques, por así decirlo, chamados un achega 23 e outro achega 24 para as obras e servicios, e a proposta, como decía, é que para a achega 23 se levan a cabo os seguintes proxectos: a renovación de servicios e pavimento na Rúa 52, un proxecto que ascende a 148.843,26, é a rúa que vai desde a carretera de Cabo de Cruz nas Mangas ata o Esteiro, ata o núcleo do Esteiro, unha rúa que os veciños nos levan demandando fai moito tempo, onde se vai adotar o abastecemento, a tubaxe de abastecemento de auga nova e tamén unha nova traída de pluviais. O segundo dos proxectos é o denominado renovación de pavimentos en núcleos rurais por un importe total de 153.206,10 euros e que pretende a adecuación de pavimentos nos lugares de Saltiño, de Pazos de Coroño, de Cubeliños, da Armada, en Bealo, do Boiro de Arriba e da Aspra, tamén en Bealo. Estes dous proxectos acadan un importe total de 302.049,36, dos cales o Concello de Boiro ten que aportar 3.234,57 euros. Como digo, eso é para a partida denominada achega 23. Para a partida denominada achega 24 propónse a execución do proxecto de renovación e pavimento e mellora da seguridade vial na subida a Espiñeira, con un importe de execución de 147.100,33 euros, onde se acondiciona unha das dúas entradas que ten o noso concello e que se atopa non en moi boas condicións e que queremos dotar dun novo pavimento, ademais de mellorar a seguridade vial, colocando incluso en algún tramo algunha barreira de doble onda. O resto desta achega 24, o que resta despois de utilizar estos 147.100, se vai dedicar a gasto corrente ata un total de 389.484,66 euros. Ademais destas dúas achegas, das achegas 23 e 24, a Diputación tamén nos indica que se debe aprobar un plan complementario, aprobar un proxecto de un plan complementario, por si esa maior achega durante a anualidade da Diputación se leva a cabo, poder decidir se se atopa xa aprobado, executalo ou non executalo. Para esta proposta que facemos do complementario, propoñemos o acondicionamento do entorno do lavadeiro de Comoxo, unha obra que ten un importe de execución de 323.194,90 e que xa ten vido este pleno en algunha que outra ocasión, non acadando a financiación
se necesita para levar a cabo. Bueno, pois esta é a proposta de participación en esta anualidade 24 para este Plan de Obras e Servicios da Diputación da Coruña. Moitas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención, señora Deus Torrado, ¿no? Venega, ¿no? Sí, ten a palabra, señor García Díaz. Moitas gracias, señor presidente. Ben, nós ya anunciamos que vamos a absternos ao POS e vamos a explicarlle as razóns pola nosa abstención. Mire, en primeiro lugar, o acordo que solicitan a este pleno no apartado 3 pon declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumbres para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Na documentación achegada por parte do equipo de goberno non aparece a certificación que normalmente se viña achegando por parte de Secretaría de que están a disposición os terreos das distintas obras. Non está a documentación, reviseina hoxe de novo, pois se me había pasado, podía ser, pero non está, entre outras cousas. E tamén temos aquí, sendo a obra necesaria, si queremos criticala, pero non porque non haya que facer a obra, que como usted creo que xa se imaginaba cal vai a ser a do Esteiro, porque nós entendemos, igual que a Diputación, que a Xunta de Galicia, os entes supramunicipales, cando os concellos fan calquer tipo de obra están afectadas vías deles, nos exixen unha serie de compromisos, de obras adicionales, etcétera, autorizacións e demais para ejecutar certas obras. Creo recordar que foi a principios do verano pasado, non? Cando se asfaltou a carretera esta, creo que por esas fechas máis ou menos, non? Que se executou o tema dos pluviales, que había problema no Mavi e demais, non? Chegou a Esteiro, conectaron ali a fecales en vez de a pluviales. Entendo que o Concello tiña que exixirlle, como fan as Diputación, como fai a Xunta de Galicia, xa ve que lle pongo de distintos colores, as administracións, que levaran o tubo hasta onde tiña que levarlo. E aproveitando eso, porque a veces con eso se consiguen milloras en este caso, nesa estrada que vai ao Esteiro, e sería con cargo á Diputación, lógicamente, e así estos casi 150.000 euros podrían dedicarse a outras obras. Simplemente a miña crítica non é porque non sexa necesaria, pero entendo que igual que as distintas administraciones supramunicipales exixen aos concellos unha serie de toma de medidas e de incluso a veces de obras adicionales para realizar obras simples, pois creo que esa mesma pelota tenlles que ir de volta de vez en cando. Moitas gracias. Moitas gracias, señor García Díaz. Tengo turno, señor Díaz. Sí, por facer unha pequena explicación a esta obra concreta, porque xa en medios de comunicación sale o Partido Popular criticando un pouco o feito de que se financie por parte do Concello esta obra. Bueno, o que vou a decir aquí é de sobra coñecido tanto pola xente polos veciños que viven no entorno do Mavi como polos veciños do Esteiro, vale? A demanda do pavimento, da pavimentación desta obra que vai dende a carretera da Diputación hasta o núcleo do Esteiro de fai varios anos xa por parte da veciñanza. Bien, nós sabíamos do problemática que viña habendo no Mavi pola cuestión de aguas pluviales, que era xa típico que cando a agua é torrencial, cando a caída de aguas en pouco tempo, en moita cantidad, pois ali encharcaba e facía hasta perigoso pasar por aquelo. Nós dixémoslle aos veciños do Esteiro que estábamos en negociación ca Diputación para que se adecuara ese entorno do Mavi e posteriormente poder executar a pavimentación do Esteiro. Cando nos enteramos de que se asfaltaba a carretera da Diputación, fomos nós quen lle pedimos á Diputación, cando o proxecto xa estaba finalizado e xa ca partida presupuestaria definida, fomos nós quen lle advertimos á Diputación do problema que había neste entorno do Mavi, neste cruce de 4 camiños que provocaba esta acumulación de agua que facía perigoso o pasar por ese punto. E a Diputación atende o aviso que se lle dá desde este Concello, e non con cargo á obra, sino con cargo ao mantemento de vías e servicios da propia Diputación, saca unha partida exclusiva para dotar de unha línea de pluviais nova
este cruce do Mavi. Bueno, pois nos esperamos, agradecemos á Diputación da Coruña que fixera este aumento de obra, por decirlo de alguma maneira, en este punto concreto. Nos esperamos a que estuvera executado esta nova línea de pluviais, deixónola ali na línea que hai de pluviais, porque despois o problema témolo no centro social do Esteiro. Ali, esta línea tiña que salir ao mar, pero estaba tendo unha entrada de fecais que non temos determinada, e como non fomos capaces de saber cal era a entrada de fecais que tiña en esta línea de pluviais, tuvemos que acortar esa salida ali xusto onde se encontra o centro social do Esteiro, además por petición dos propios veciños, porque no verán, bueno, pois non era agradable o que ali se estaba a producir, non? Entonces, o que fixemos foi cortar esa salida ao mar no lugar do entorno do centro social do Esteiro, para ahora, con esta acometida, ahora temos renovado dende o Mavi ata o cruce nas Mangas. Ahora vamos a renovar esta canalización antes de pavimentar desde aquí, desde as Mangas, hasta a salida ao mar ali no Esteiro, co cual esa línea de pluviais que vai a conectar o Esteiro co Mavi vai quedar totalmente renovada e non vai haber ningún enganche máis de fecales, vale? Entonces, aí vamos a eliminar ese cruzamento que temos, esa entrada que temos en fecales aí no núcleo do Esteiro, vamos a eliminar xa con esta obra que levamos agora no proxecto e vamos a sacar as pluviales do Mavi, que parece ser que están dando bo resultado, porque desde que actuou a Diputación xa non, este ano é unha proba evidente porque caeu agua a mares, o sea que está máis que feita a proba. Bueno, sabemos que funciona esa eliminación de pluviales, ahora vamos a continuar para darlle salida ao mar e vamos a eliminar ali no núcleo do Esteiro, como digo, a entrada que había ao saneamento. Esa é a explicación de por que primeiro esperamos a que se fixera a canalización no Mavi e agora vamos a actuar nós na canalización de saída xa para o Esteiro. Non lle podíamos pedir máis á Diputación porque, repito, a Diputación xa non tiña previsto esa canalización de pluviales na obra que tiña do pavimento. Fomos nós que lle pedimos que antes de ejecutar o pavimento, porque sabemos que unha vez que se ejecutan pavimentos nas vías da Diputación durante 5 anos, é moi complicado que che deixen ejecutar calquera tipo de obra, porque, bueno, a Diputación actúa desa maneira, entón dixémoslle que, por favor, actuase nunha nova línea de pluviales para eliminar ese foco de acumulación de agua no entorno do Mavi e agora nós continuaremos polo vial do Esteiro para darlle salida ao mar. Moitas gracias, señor Ruiz. Vamos a votar este punto número 1 do orden do día. Votos a favor? 10 votos a favor. Votos en contra? 0 votos en contra. Abstencións? 7 abstencións, polo cal queda aprobado este punto número 1. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2, é o expediente 6516/2023. A aprobación se procede do ditame para participar no POS adicional 2024 da Deputación Provincial para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. Primer turno de intervención. Señor Treus, ten a palabra. Ben, boas noites. Un ano máis a Deputación Provincial fainos unha achega este ano de 11.281,33 euros mediante o xa coñecido como POS social, ese POS para gastos sociais extraordinarios que comezou desde a pandemia do COVID e que nos ven achegando desde ese momento. Esta corporación votou sempre a favor ao POS social e desde logo eu algo que agradezco en nome dos servicios sociais. Dicía esta a pasada corporación na que moitos repetimos tamén, como dicía, sempre confiou, sempre votou a favor e desde logo agradecerllo. Esas propostas que viñeron outras veces, os anos pasados, sempre buscaron e continúan a buscar as propostas que se fan este ano satisfacer as necesidades da población, dos boirenses, das familias, a fin e ao cabo. E, bueno, sí que é certo que moitos deses éxitos, eu sei que moitas veces só eu lle poño cara a esas personas xunto cos traballadores sociais, pero, bueno, neste caso quería facer unha mención á medida que vou ir falando das propostas que se fan este ano, falar tamén dos casos dos anos pasados, porque, bueno, creo que nos temos que sentir orgullosos do que le hemos feito hasta o momento, como xa digo, entre todos. Este ano
Estes últimos anos fomos adquirindo unha serie de axudas técnicas. As axudas técnicas son maioritariamente coñecímolas todos como camas articuladas, colchóns antiescaras, grúas. Son elementos que son relativamente caros para calquera familia traballadora. Estes últimos anos, gracias ao POS, adquirimos 18 axudas técnicas que se sumaron ás que xa tiñamos de anos pasados. A día de hoxe temos un total de 47 axudas técnicas que están en diferentes fogares, están contribuindo ao cuidado de diferentes familias e 47 que xa temos que son municipales, máis de 50 que teñen os usuarios de servicios de axuda no fogar. Temos preto de 100 axudas técnicas, pero ainda con eso siguen os nosos veciños solicitándoas, polo tanto propónse neste 2024 volver a adquirir unha serie de axudas técnicas, como xa digo, camas articuladas, colchóns antiescaras e crúas para a mellora do cuidado nas familias. Nestes últimos anos, especificamente 2023 e 2022, máis de 47 familias se beneficiaron das axudas en materia social, esas axudas directas para o pago de aluguer, de alimentos, de luz, de transportes, pero ademais tamén sufragamos gracias a este POS moitas veces outros gastos diversos. E por poñervos un exemplo, hai unha nena dunha familia traballadora que requería dun ordenador portátil específico para poder estudiar. Era un ordenador moi caro, pois podemos sufragarlo gracias a este POS. Algo máis, xa digo, no que estar orgullosos. 10 personas contaron con tratamentos dentais que non están cobertos polo servicio público e máis de 22 familias se beneficiaron das axudas de conciliación, eses respiros familiares. Neste caso, este ano propoñemos que a cuantía total de axudas de emerxencia, suministro eléctrico, persoal sin fogar e conciliación ascenda a unha cantidade de 51.281,33 euros. No ámbito dos investimentos a maiores das axudas técnicas, esta anualidade pretendemos adquirir unhas tablets especificamente para as actividades de memoria e as actividades de apoio escolar. Esta foi unha proposta de Cruz Vermella e desde logo que acollemos con todo interese para elevar, poñer en funcionamento tanto os nosos maiores como os nosos pequenos, apoialos ca tecnoloxía. E a maiores tamén adquirir unha serie de elementos, uns xogos cognitivos que son específicos para potenciar o traballo que está facendo a Gadea no Centro Social de Abanqueiro para aquelas persoas que xa teñen un diagnóstico de demencia ou de Alzheimer. A cantidade final no ámbito do investimento sería, polo tanto, 25.100 euros. A maiores, este ano especificamente, entendíamos necesario facer unha radiografía do estado das persoas que viven soas. Aquelas persoas maiores que viven solas, pero tamén persoas con discapacidade, que non son maiores logo, pero tamén sufren a súa idade. Por lo tanto, pretendemos facer unha contratación específica para facer unha radiografía de cantos son, como están, poder incluírlos na sociedade por medios de itinerarios específicos para contribuir a que realicen actividades para o seu benestar e, bueno, a fin de contas, para mellorar a súa calidade de vida. Estas, como xa digo, en resumen das propostas que facemos este ano para o 2024 e uns exemplos do que fixemos os anos pasados. Agarro desde logo que, como sempre, este POS teña a unanimidade de todos os presentes e, finalmente, para resumir, en gasto corrente e axudas directas pretendemos destinar eses 51.281,83 euros, 20.000 euros para esforzos de personal, 14.900 da contratación dese servicio de inclusión e de soidade, 13.000 en axudas técnicas e 12.100 euros en outros investimentos. Nada máis. Moitas gracias, señor Treos. El segundo turno de intervención. ¿Quer intervir? ¿No? Sí, ten a palabra, señor García Díaz. Muchas gracias, señor presidente. Nada, solo anunciarles que o noso voto favorable, como xa dixo o concejal, que sempre se ha votado a favor e, sobre todo, bueno, porque os cartos para a ayuda social nunca son suficientes. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Pois, se lle parecen, pasamos á votación deste punto número 2 da orden do día. Votos a favor. 15 votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 2 abstencións. Moi ben, polo cal queda aprobado este punto número 2. Moi ben, por darlle as gracias e damos por finalizado este pleno. Boas noites.